que Colón decidiu ir a América, entre comillas América. Non se levantou un día dicendo vamos a América. Algo tivo que pasar. Veamos que é o que pasou. Pero, como sempre, o diñeiro. Este sería o mundo máis ou menos como pensaba Colón ou como pensaban os sabios, moitos sabios do século XV, evidentemente quitando Australia e cousas así que foron descubiertas a posteriori. Pero eso é como pensaban eles que era o tamaño do mundo, sobre todo, e máis a forma non tan boa, pero máis ou menos. Durante moitos séculos, do extremo oriente, de Xapón, Filipinas ou China, viñan moitos artículos de luxo, artículos moi caros. Viñan pola ruta da seda e chegaban a Europa a través do Oriente Medio. No ano 1453 cambiou o conto. Os otomanos conquistaron Constantinopla e por Constantinopla precisamente viña a ruta da seda e prohibiron os europeos facer uso desta ruta, con lo cal a dominaban ellos e o diñeiro quedaban nos otomanos. Money, money, money. Ao non poder ir por terra, os españois e máis os portugueses decidiron que teñen que ir por mar, polo Atlántico, evidentemente. A técnica tivo que ser moi mellorada. Tiveron que inventar un barco chamado a carabela que facía moi bo para estes viaxes longos e os instrumentos para a navegación, que é o compás, ou a brújula, o astrolabio para poder situarse nas coordenadas, e o portolano, que era un libro, un conxunto de mapas donde ponían todos os portos, sabían onde estaban, e co portolano sabían eso onde estaba en el mundo. E os portugueses foron os primeiros en comenzar. Foron baixando polo Atlántico, primeiro na isla da Madeira, en 1419, despois subiron un poquinho aos Azores, no 1431, seguiron baixando ata o Golfo de Guinea, 1460, e chegaron a un punto moi importante que é o Cabo de Buena Esperanza, no 1488, que é o punto máis baixo de África. É unha zona con moitas tormentas, e chegou ali Bartolomé Díaz. E finalmente, o grande Vasco da Gama chegou a India no ano 1498, e así xa non dependían da ruta da seda. Os portugueses o conseguiron. Turno para os casteláns. Como Cristóbal Colón creía que a Terra era redonda e moito máis pequena, decidiu que iba a viaxar cara ao oeste. Entón falou con Isabel a Católica, que lle financiou a expedición, e a maiores firmou un convenio con Cristóbal Colón para que el pudera quedarse co 10% de todas as riquezas que conseguira. Pero Colón cometeu un error enorme, que era o tamaño da Terra. Era certo que era redonda, pero era moitísimo máis grande do que el pensaba, e a maiores había un continente no medio. No seu primeiro viaxe, Colón levou 3 barcos, unha nave ou nao chamada Santa María e 2 carabelas, a Pinta e a Niña, con 105 mariñeiros e os irmáns Pinzón comandando 2 desas naves. A terceira era Cristóbal Colón. Saíron do sur de España, do Porto de Palos, en Huelva, o 3 de agosto de 1492. Fixeron unha parada nas Canarias, donde sempre repostaban, entre comillas, collían alimentos e collían os vientos alisios para viaxar a América moito máis rápido. Chegaron a San Salvador, a Guananí, no 12 de outubro de 1492. Por eso ese é o Día da Hispanidade, porque é un día moi importante porque é cando se, entre comillas, descubre América. Despois foi a Isla da Española, que serían agora os países de Haití e a República Dominicana. Tamén visitou Cuba e comezou o retorno en xaneiro de 1493 e chegou a Bayona, aquí en Galicia. Colón fixo 3 viaxes máis. No 1493 fixo o segundo viaxe, eran 17 buques, e xa estableceu unha colonia comercial na Isla da Española. O terceiro viaxe no 1498, donde visitou a parte norte da América do Sul, a desembocadura do Orinoco, as Illas Martinicas e Trinidad. E no cuarto viaxe, no 1502,
visitou as illas do Caribe e as costas da América Central. No ano 1506 morre Colón e nunca soubo que había descoberto un novo continente. Sempre pensou que aquelo era Asia, as Indias. Por eso os nativos americanos se lles chama indios. Para evitar os problemas entre España e Portugal, como Portugal viaxaba ao leste e España ao oeste, o que fixeron foi marcar unha línea imaginaria no mapa. A cuestión era que España, a zona que había descoberto, era a zona do Caribe. Non se sabía a existencia de Brasil. Por eso, a zona de Brasil falan en portugués e foi colonia portuguesa. Foi un grave erro para as arcas do Estado español.